Ei, que tal, Edu? Que, apetece vir comigo a tu espacio? No? Pois xa vou eu sola, non te preocupes. Mira que o Edu non querer vir. Ai, é que está o ceo despexado, claro. Ali en Sigüeiro agora mesmo están de maravilla, deben andar a uns 20 graus. Pois non quixo vir este. Bueno, eu aquí mal tampouco estou. Estamos en Padrón. Esta mañá facía bastante fresco. Agora mesmo, ceos despexados, dá o sol, 19 graus. E claro, chegou o outono, a temporada dos churros. O tempo dos churros é sempre. Ai, non só agora. No, é sempre. Todo o ano. Todo o ano. Pois habrá que comer algún. Venga. Hombre, como ten que ser. Maravilla. Hoxe, Mira García, temos un día soleado e estamos a 21 graus. Iso sí, co paso das horas o termómetro vai baixando e baixando, por iso é a época de parecer unha cebola, e unha ten que ter os seus trucos. Capa tras capa, non como a ti, Jul, que vas así, a peito descuberto, e ainda por riba crese forte, pero se está máis forte Vilares. Vou deixar as cousas claras. Non é que eu sexa desordeada. A culpa é do tempo. Non é que me falte tempo, é que o tempo está desordenado. Aquí estou, co chaleco na man, en Lugo, 18 graus, e mañá 24 graus. Semana pasada facía frío, hoxe non. E que pasa? Que xuntase todo no armario. A bufanda, a toalla da praia, o bikini. E como facemos? A culpa non é miña, é do tempo.